Boa tarde a todos. Bem-vindos à Seminário dos Estudos Medievais. Hoje apresentamos a Lorena, que fez o mestrado em Estudos Medievais também aqui na Nova, concluiu em 2018, e no mesmo ano fez também, concluiu em Espanha, um mestrado ligado à educação. A licenciatura foi feita na Universidade de Santiago de Compostela. A Lorena trabalha em cima da história cultural, das mentalidades, temas como as viagens, os viajantes e a alteridade são os temas principais. E é sobre isso que hoje nos vai falar. Portanto, a Lorena vai abordar o tema do Oriente, naquele sentido do Oriente onírico do Legoff, numa relação em que pretende analisar a relação entre os seres monstruosos, híbridos, homens selvagens, e o espaço onde eles habitam. A relação, até que ponto é que essa relação entre o espaço e o monstro em si contribui para a construção simbólica do próprio espaço e também para o imaginário do monstruoso. Portanto, o conceito de monstro é o que está na base da sua apresentação, e tendo sempre por base também o conceito de alteridade. Portanto, a análise será feita sempre nesta base. Os relatos de viagens vão ser o suporte documental para o seu trabalho. Portanto, esta apresentação decorre em grande parte da sua tese de mestrado, que versava exatamente sobre isto. Em primeiro lugar, muitas graças ao Paulo pelas suas palavras e também ao Seminário de Estudos Medievais por convidar-me a estar hoje aqui e também a vós pela vossa presença. E como já explicou, a minha apresentação de hoje vai tratar sobre os monstros. E serão esses monstros dos que vêm nos relatos dos viajeiros ao Oriente. Por lo tanto, empezarei falando un pouco das fontes, despois cal é o concepto do monstro no medievo e cal é a visión de que lugar ocupase o Oriente tamén na visión do mundo medieval. E, para alargarme xa a falar dos monstros, dos espazos e analizar un pouco a relación entre ambos. E, por último, unhas pequenas conclusións e reflexións acerca do trabalho. Por lo tanto, en canto as fontes son aqueles libros de viaxes ao Oriente que chegaron a ser difundidos na Península Ibérica, e mestúranse tanto libros de viaxes reais como aqueles imaginarios, porque no mundo medieval non se facía a distinción que facemos hoxe. Tampouco non vou alargar a falar máis porque os irei nomeando ao longo da presentación. En canto á figura do monstro, podemos describir o monstro medieval como en resultado dunha organización diferente dos elementos dun corpo. Ese corpo pode ser tanto dun home, de animal, dun híbrido ou incluso dunha planta. O monstro é, neste caso, é unha categoría moi ampla. E as razas monstruosas son as que derivan dos humanos, os diferentes tipos de monstros humanos. Na antigüidade, bueno, os monstros do medievo proveñen en moitos casos da antigüidade. É moi importante, neste caso, a obra de Plinio, na que describe moitos monstros e sobre todo que chegará ao medievo a través da recopilación feita por Solino. Xa no cristianismo, os monstros aparecerán na Biblia en forma de peixes xigantes ou animais impuros, e será Santo Agostinho o que reflexione sobre eles na Cidade de Deus e diga que os monstros entran no plan divino, aínda que a súa natureza fose humana ou animal. E Isidoro de Sevilla reforzará esta idea dicindo que os monstros naceron contra a natureza, pero por vontade divina. Por lo tanto, non se pensa tanto no monstro como unha descripción das súas características, senón como o lugar que ocupaba no pensamento medieval. E a hora de explicar o lugar que este ocupaba, é importante falar do concepto do maravilloso, da mirabilia, que podemos dicir que é esa parte da realidade medieval que engloba os sucesos que hoxe diríamos irracionais, que ás veces son intangibles, que ás veces incluso non se poden ver, pero que siguen
pero que por esa razón non se nega a súa existencia. E que van desde as pedras preciosas, todo tipo de maravillas, milagres, reinos, etc. E os monstros, obviamente. Este mundo maravilloso sitúase principalmente en lugares remotos, como os fins da Terra, desertos, montañas, illas, e esta é unha das razóns polas que nos atoparemos tantos monstros nun espazo prácticamente inexplorado neste momento como era o Oriente. En canto a función ou o espazo que ocupaba o Oriente e a Asia, devemos ter en conta que para no mundo medieval divídese en tres continentes, Asia, Europa e África, tendo Asia preeminencia por ser o continente da Biblia, por ser o continente do paraíso terrenal, do que emanan os catro ríos e de outros mitos que tamén se relacionaban neste momento. Ademais, nos mapas medievais sempre se mesturan datos xeográficos con datos históricos, de historia bíblica ou antiga, sen importar a súa orde cronolóxica, e isto tamén vai pasar moito nos relatos. Por último, outra clave para interpretar os monstros no Oriente é o mapa mundi macrobiano, que era un mapa que dividía a Terra en zonas climáticas. Duas zonas frígidas, duas zonas temperadas e unha zona central de calor extremo. E ese calor extremo será onde aparecen moitos monstros ou a causa principal da aparición de monstros. E como vemos, está aí Etiopía ou a Índia. Polo tanto, a hora de falar da relación entre Europa e o Oriente, é importante dicir que son os gregos os primeiros en relatar as súas viaxes e son moi importantes as lendas de Alexandre, dicir, os relatos inspirados na expedición de Alexandre a Índia e que serán moi divulgadas no medievo. En cambio, coa aparición do Imperio Islámico, é este o que acaba por facer a función de mediador entre ambos mundos e acaba por perderse ese contacto que se iniciara na antigüidade. Ata que as cruzadas acaban por facer que se tome conciencia do mundo que podía haber máis aló dos mercados e das xentes que podía haber máis aló do próximo Oriente. E isto, xunto coa aparición do Imperio Mongol, que por un lado facilitaba a circulación de persoas e de mercadorías ao longo do continente e por outro lado irrumpiu en Europa, no leste de Europa, en Hungría, e fixo que os gobernantes europeos se alarmaran por este novo inimigo, fan que neste momento comecen as misións a Asia, por un lado instigadas polo Papa no século XIII, pero co fin de conhecer os mongóis, e por outro tamén comeza a circulación de embaixadores e de comerciantes que buscan os mercados orientais. Tendo claro estes datos, os relatos que os viaxeiros escribiron acaban por crear unha especie de mapa nos que os monstros están situados en unha región específica. E esa foi a miña análise. Comezando polo leste de África, este territorio víase como unha parte da India, polo tanto, dese oriente, a chamada India Meridiana, e era un territorio tradicionalmente fantástico. Ainda que, por exemplo, no caso do Exipto, aparece neste momento relacionado coa Biblia e cos lugares e mitos bíblicos, como por exemplo os graneiros de José, a Maceira de Adán, a fonte que fixo Jesucristo. Un dos monstros dos que se nos fala é o sátiro, que Mandeville di que é metade homem e metade cabra, e ainda que esta criatura procede da antigüidade, donde era metade home, metade cabalo, pero coas peores cualidades de ambos. Aquí a súa imaxe é positiva, xa que el di, o mesmo, este mesmo ser di,
que ele está formado por Deus e pela natureza. Enquanto o Fênix é um mito muito antigo, provavelmente já se tivera originado em Egito, é Mandeville mais ou menos recolhe a versão antiga, que a ave imola-se cada 500 anos, num templo de Heliópolis, a cidade do Sol, queima-se ali num altar e volve a renascer aos 3 dias. O caso da cocatriz é diferente, xa que se nos fala de unhas bestas que se crían fora da auga e cando están dentro da auga ninguén as pode alcanzar e teñen forma de lagarto. Claramente, está se nos falando do cocodrilo, venos a dicir que este relato recolle unha aproximación real, que para o autor segue sendo un monstro, unha besta. No caso de Etiopía, os gregos din que era unha terra a camiño entre a realidade e o mito e tiña unha particular relación co sol. Mandeville recolle esta relación dicindo que hai un calor extremo en esa terra, tanto que provoca que os ríos teñan agua turbia e algo salgado. E aquí é onde ele sitúa os Hesiápodes, que teñen un só pé que lles fai sombra a todo o corpo e que proceden da antigüidade da obra de Plinio. En canto ao próximo Oriente, tamén se acaba por definir polos lugares de orixe bíblica, onde, como veremos aí, sitúanse moitas veces monstros de orixe antiga. Un deses lugares é a Torre de Babel, que di que está rodeada de dragóns, serpentes e outras bestas para impedir que ninguén se acercara, porque era un lugar maldito. Este concepto de monstros guardando un lugar xa de antigüidade tamén estará presente en outros relatos medievales. Tamén se nos fala dos centauros, como povo sen lei é un híbrido de cabalo con humano. Os homens salvaxes din que non teñen morada, que comen ervas e carnes crúas, e andan nus e non teñen razón. Esta categoría de homem salvaxe, como veremos máis adiante, é moi ampla. E neste caso, descríbese polas súas características morais ou de costumes, máis que por unha característica física como tal. En canto ao unicornio, o unicornio sitúase no Monte Ararat, que é o monte onde varou a Arca de Noé, e aquí din que hai unha serie de dragóns, serpes e escorpións que contaminan as aguas, pero chega o unicornio e fai o sinal da cruz nesta agua e purifica o lago. Polo tanto, aínda que había moitas lendas acerca do unicornio no medievo, neste caso é unha lenda positiva e cristiana. E por os cinocéfalos din que está na cidade de Saba, e ese nome de Saba recordamos a reiña de Saba, que tamén é un mito bíblico. E os cinocéfalos son chamados de rusticanes, que teñen corpo de home e cara de cano. E nós conocémonos como cinocéfalos, e aparecen moi habitualmente no medievo. Quizáis o monstro máis curioso deste territorio é o cordeiro vexetal, que era unha planta que daba melóns, e neses melóns había cordeiros. E que non se sabe moi ben de onde puido proceder este mito. Por un lado, dice que era unha variedade de meloeiro, unha planta, e por outro, que podía vir da planta do algodón. En canto á India, este é o territorio máis coñecido na antigüidade, con diferentes relatos gregos, nos que se fala sobre todo de maravillas, de razas monstruosas, e destacando outra vez os romances de Alexandre. E Mandeville acerca desta terra di que a xente deitase nua nos regatos, coa cabeza fora por culpa do calor, remitindo outra vez ao mapa macrobiano. Neste territorio sitúanse monstros como os pigmeos, que veñen da antigüidade e dice que eran moi pequenos e estaban en loita continua contra as gurias. A serpe de 7 cabezas, que non é outra que a Hidra de Lerna. E a Fénix, que traslada o mito egipcio á India,
que há que se diz que vai colher ervas para a pira, a súa pira, a Índia, e tamén se vai inmolar ali. Unha razón monstruosa que tamén é un pouco curiosa é o Ícipe Ícipe, que o Nicolau de Conti fala que non sabe se son humanos ou peixes ou monstros, que de noite saen da auga e apañan leña, fan un lume con esa leña e así consiguen cazar os peixes porque se acercan á luz. E di que non distingue entre machos e feñas. Esta raza monstruosa recorda, por un lado, os ictiófagos, que era un pobo que recolle diferentes autores antigos, que comían peixes e vivían ao redor do río. E, por outro lado, hai unha referencia nun texto musulmán que fala das illas do peixe. Nestas illas, os seus habitantes aparearon-se con bestas mariñas e deron lugar a híbridos, que este autor propio di que teñen dobre natureza, son humanos e peixes. E puido ser unha das referencias de Nicolau de Conti a hora de falarnos deste espírito. O territorio da Índia non será só poboado por monstros, senón que tamén será utilizado para crear un reino maravilloso en por sí, totalmente, que é o reino do Prestixoano, por dous autores diferentes, por o libro do Infante Dom Pedro e por Mandevillo. O Prestixoano era un rei e sacerdote que se situaba no Oriente e que neste momento di que está na Índia, en concreto, e que aparecera en Europa a través dunha carta presentándose no que dicía que o seu reino estaba cheo de maravillas e desde ese momento, desde esa carta que aparecera no 1165, as viaxes que se fan en busca a través do Oriente sempre se fan un pouco en busca do Prestixoano e aparece referenciado en múltiples textos. E neste caso, nestes dous casos, crease totalmente o seu reino. No caso do Infante Dom Pedro, pasará primeiro por tres provincias tributarias do Prestixoano, dúas delas maravillosas. Por un lado, pola das Amazonas, que ordena segundo os títulos europeos, había unha rainha, había duquesas, había vexiñas, etc. E despois pola cidade de Luca, que é dos xigantes, que di que son moi altos e moi longevos e foron castigados por intentar construir a Torre de Babel. E despois do propio reino dice que é cristiano, que celebra todas as festividades, hai moitos castelos, hai moitos señores, e que son os guardiáns das portas de Gog e Magog. E Gog e Magog é un pobo bíblico que se dicía que sería desatado para arrasar a terra na Apocalipse, e despois nas lendas de Alessandro dice que ele construiu unhas portas para guardar a este pobo que non... para confinarlos. E a hora de que o Prestixoano é o guardián e máis o seu reino desas portas para impedir que eles salgan. E despois tamén nunha carta empeza a nomear as diferentes razas monstruosas do seu reino. Por outro lado, Mandeville non só utiliza o espazo da Índia, senón que tamén o altera xeográficamente, e di que está regado polos 4 ríos do paraíso, que acaban por dividir o territorio en múltiples illas, e ademais rodeado por as que chaman rocas imá, que tamén proceden da antigüidade, e que eran unhas rocas que facían que os barcos chocasen contra as costas porque atraían o ferro. En este territorio di que está o mar areoso, que non ten auga pero flúe como se fose un mar, e ali nun deserto hai unhas árbores que se esconden cada vez que se pon o sol. E ademais hai uns homens salvaxes de moi mal aspecto, con cornos que non falan e que gruñen.
esta raza monstruosa que é propiamente isso, a prova da antiguidade, chamada Gegetones, tamén acabamos por incluir nesa categoría de homo salvaxe polo seu comportamento, ainda que tamén é unha raza monstruosa. Despois tamén fala dos Odouches, que di que son como grandes cabalos, teñen a cabeza negra e tres largos cornos, e que tamén proceden das lendas de Alexandre. E despois comeza a describir unha serie de illas, obviamente maravillosas, e situar diferentes monstros nela. Por un lado, a Illa dos Xigantes, que os describe tal cual como os xigantes, como os cíclopes da Odisea, que son extremadamente salvaxes, teñen ovellas, son antropófagos e viven en covas. E a Illa dos Olidores de Mazás, que viven do lar das Mazás, tamén son unha raza monstruosa que ven da antigüidade. E, por exemplo, tamén a Illa da Árbol do Sol e a Lúa. Estas árbores o bálsamo destas árbores e os froitos farían que a xente vivira 400 ou 500 anos e, ademais, estaban rodeadas de animais salvaxes para que ninguén se acercara. E tamén se nos presentan as dúas razas monstruosas propiamente femininas, que son as mulleres con ollos de pedras preciosas, que matarían aos homens coa mirada, e tamén a Illa das Mulleres con serpes no corpo. E dicía que nesta illa había o costume de que a noiva na noite de bodas fose desvirgada por outro home, xa que antigamente, se isto non se facía así, o home podía morrer na noite de bodas. E este mito está obviamente relacionado co da gallina dentada, pero interpretado de outra forma cristiá, ou bien, outra vez, características similares ao outro. En canto ao océano Índico, aparecen sobre todo os homens salvaxes, outra vez, en diferentes formas, tanto sendo razas monstruosas como os cinocéfalos, como sendo homens salvaxes, simplemente. Tamén moi asociados aos antropófagos, aos caníbales. Despois tamén destaca a Árbore do Ferro, que na illa de Xava, que dicían que era unha árbore que os habitantes da illa utilizaban para poñer un pouco desa árbore debaixo da pele, isto facía que foran inmunes ás armas do ferro. E este mito volverá a aparecer tamén en outros textos futuros. Como espazos destacados maravillosos en sí, tamén toca falar das illas de Mandeville, nas que ele comeza a describir unha serie de razas monstruosas, son 11 en total, e cada unha está situada nunha illa. Polo tanto, tamén recorda esa idea da Odisea, na que Ulises vai visitando todas as illas e encontrándose con diferentes monstruos. Outro mito curioso que aparece agora son as illas macho e fêmea, que ven sendo unha reinterpretación do mito das Amazonas. Nunha illa están os homens e noutras mulleres, e só poden estar xuntos nunha época do ano. Pero máis este mito aparece en textos islámicos, en tradicións camboyanas, siamesas, chinesas, e parece que todos acaban por influenciarse uns aos outros. E tamén é importante o caso do Baixado Rojo, o Rug, que describe Marco Polo, e que é unha ave moi grande que caza coas súas garras, e pode cazar elefantes ou que é moi perigosa tamén, e que acaba por ser asimilado o seu mito por o grifo, e facendo, por exemplo, que o grifo poida voar, que antes non podía. En canto á Asia Central, é aquí onde se sitúa xa propiamente os reinos das Amazonas. Por un lado, o de Mandeville, que nos di que en esta terra só habería mulleres,
é que, pero anteriormente era um reino de homens e mulheres, que os homens foram à guerra, e morreram quase todos, e os que quedavam mataram as mulheres para poder estar solas. E depois o mito segue um pouco, o mito antigo, que as mulheres estavam com os homens uns meses, e depois elas quedavam com as nenas, e os nenos davam-lhes aos pais. Clavijo tamén fala das Amazonas e sitúase en Samarcanda e di, volve a decidir máis ou menos o mismo, só que son os homens os que van onde eles e despois botan-nos fora. E di, neste caso, que son cristiáns, nestorianas, e que pertencen a unha das liñaxes que estivo na Guerra de Troia. E, ademais, neste espazo tamén fala a Mandevil da Bactria, que é un reino da antiguidade que xa non existe, nin existía hai moito tempo. E aí sitúa os grifos, que son os que teñen metade superior de águia e inferior de león, e que son, digo, son moi fortes e moi grandes, e cazan cabalos e bois, etc. E tamén os centauros, que moitos autores din que quizás fosen os hipopótamos. En canto a China, fora unha región idealizada na antigüidade, pero neste momento os monstros que aparecen proveñen moito da observación, xa que a maioría das viaxes á China foron reais, e estes autores van describindo o que eles están vendo. Por exemplo, no caso da galinha con pelo negro, galinha con pelo que parece lá, etc. E todas estas descripcións son bastante positivas. A propia China é descrita de unha maneira moi positiva. En canto a Tartaria, este é o reino dos mongóis. Os mongóis eran relacionados co povo de Gog e Magog. E aquí é onde sitúan os cinocéfalos. Pero neste caso son tamén salvaxes, comen carne e pescado cruz e teñen a cabeza como a canas. Bueno, xa por último, destacar desta imaxe maravillosa do Oriente que acaba por formar parte dese sistema da alteridade, do diferente, dunha maneira moi concreta. Ou, por exemplo, no caso do homem salvaxe, representa todas aquelas características que o homem medieval repudiaría ou que eran totalmente contrarias á mentalidade medieval. E aí vese moi claramente este sistema do diferente. A illa acaba por ser un elemento xeográfico, o elemento xeográfico por excelencia para situar os monstros, ata o punto de que se inventan as illas, e tamén falar, tamén se destaca moito o caso das razas monstruosas femininas, xa que nas descripcións destas mulleres, por exemplo das Amazonas, alábase a súa capacidade para ser guerreiras e para valerse por sí mismas, tampouco se xulga a súa liberdade sexual ou a súa maneira de vivir. Simplemente se describe, e cando esas características probablemente nunca serían aceptadas ou raramente serían aceptadas no occidente medieval. Tamén dicir que todo este sistema de monstros e de maravillas forman parte do diferente, pero ao mesmo tempo son coñecidos en Europa, no occidente medieval, xa que os viaxeiros levan o seu pensamento, acaban por trasladar a estas terras do occidente. E non hai tantas transferencias, ainda que hai algunhas transferencias entre mitos, non hai tantas como debería. E tamén para concluir, só dicir que este maravilloso, que este coñecemento que agora aparece, terá gran importancia en viaxes futuras ao Oriente ou non, como por exemplo o caso de Colón, que levaba unha edición de Mandeville con él, ou a viaxe de Pedro da Covilla a buscar exactamente o Prestigeon, o reino de Prestigeon.
E por último, dar-vos as graças. E, se tedes calquera dúvida ou qualquer coisa que não me pare explicar, estou aqui. E, muitas graças a todos.